Sí, bueno, vamos a empezar. Continuamos con a moción do Partido Popular. Creo que é relativa á celebración do 40 aniversario da Constitución Española. Ten palabra, portavoz. Bueno, los próximos meses, dentro de 15 días, se van a cumplir los 40 años de la aprobación de la Constitución. Creo que la herramienta legal que nos ha dado más estabilidad, prosperidad y crecimiento en toda nuestra historia reciente, y creo que un gran ejemplo de generosidad y de acuerdo en todas las personas que en su momento, independientemente de sus planteamientos ideológicos, pidieron superar y sus enfrentamientos para dotarnos de una norma básica de convivencia y consenso. Por eso entendemos que realmente proponemos que se adhiera al Ayuntamiento a los actos de conmemoración de este evento y se participe en algún tipo de actos dándole a conocer este aniversario, buscando la participación de todos los vecinos. Sí, te hablaba por todo socialista. Teño unha dúda no punto 2 que pon a tal fin solicitar a participación de pesadas para nosotros de Madrid. Hai que hacer algún acto aquí en Concello. Porque despois, o sea, hacer un acto propio me parece razonable, non pasa nada, pero eu tiña dúda no que se refería ao punto anterior. Por venir. Sí, ben, evidentemente o venerable votar en contra de esta moción. Simplemente quixéramos facer un par de anotacións a respecto do que aquí se plantexa. Fai 40 anos, efectivamente, que se aprobou a Constitución. Este que lles fala, que ten 50 anos, non votou esa Constitución. Imaginadevos a cantidad de xeracións de homes e mulleres galegos e de outros povos do Estado español que están na mesma situación. 40 anos dun documento que só se modificou 2 veces. Primeiro, para adaptar o Tratado de Maastricht e, por tanto, por un imperativo europeo de poñerse ao servicio dos mercados, e despois, no 2011, con unha reforma express para tamén priorizar os intereses da banca sobre o das clases populares. E, mentras tanto, durante eses 40 anos non se tocou absolutamente nada. Cando a realidade social e política e económica de Galiza e do resto do Estado español mudou bastante. E, insisto, a maioría da poboación actual nin podemos reflexionar ou falar a respecto. Ten un día festivo, efectivamente, o día 6, que é a Santa Constitución, como a Virxen intocable, inamovible, pura e casta, que non se pode falar. O nacionalismo galego, naquele momento, no ano 78, igual que outras moitas forzas no Estado español, optábamos pola ruptura con un réximen dictatorial que durou tamén outros 40 anos. Un réximen de terror que durante 40 anos campou por todo o Estado español. Nós optábamos pola ruptura con ese réximen e, por tanto, construir un novo réximen sustentado en outros alicerces e sustentado en outras institucións. Por o que se optou, a maioría das organizacións políticas españolas foi pola reforma do réximen dictatorial de 40 anos. E por eso, a día de hoxe, moitas das cousas que suceden no Estado español e na Galiza teñen o seu origen nesa reforma, polo tanto, o mantemento do fundamental dun réximen dictatorial de 40 anos. Por exemplo, a xefatura de Estado, que esa Constitución que aquí se di que é tan democrática, a xefatura do Estado que é hereditaria e ten a súa origen nunha decisión do propio ditador Francisco Franco. A nós nos parece que si quere ser, como se di aquí, un réximen democrático, non sei que, non sei canto, o primeiro teria que ser que a propia xefatura do Estado se sometera á vontade do pobo e que, polo tanto, pudera ser elexida. Por outro lado,
naquel momento, aparte de que o nacionalismo galego optaba pola ruptura e non pola reforma, nós tamén nos opuxemos e nos seguimos opoñendo a esta Constitución porque non recolle un dos dereitos fundamentais que está recollido na Carta das Nacións Unidas e que está recollido no dereito internacional, que é o dereito de autodeterminación dos povos. Nós, evidentemente, somos nacionalistas. Por eso presentamos mocións nacionalistas e porque consideramos que Galiza é unha nación e, por lo tanto, ten dereito a rexirse os seus destinos e ten dereito a autodeterminación. Un dereito, insisto, que está reconhecido internacionalmente. É un dereito que a Constitución española non recolle. É mentira eso de que non hai unha Constitución do mundo que recolle eso, porque eso non é certo. Ben, por eses motivos, a nós nos parece que non hai nada que celebrar nestes 40 anos. Aquí, cousas que se digan aquí na exposición de motivos, como a etapa vivida no noso país hasta chegar a ese 6 de decembro de 1938, constituye, sin dúbida, unha das etapas máis fascinantes e fructíferas da historia contemporánea e continúa sendo a día de hoxe referente e modelo para outros países que transitan dun régimen autoritario a unha democracia sólida baseada no imperio da lei, a participación democrática, o pluralismo político e a defensa dos dereitos e liberdades fundamentais. Bueno, pois hai que decirlle aos señores do Partido Popular que nese período, hasta chegar ao 6 de decembro de 1938, as organizacións nacionalistas galegas estaban ilegalizadas e non se les permitía participar no día a día da actividade política e nese pluralismo político. Naquel momento o Bloque Nacionalista Galego non existía, como ben saben, creouse no ano 1982, pero unha organización política como é a UPGANA, que é un milito que forma parte actualmente do BNG, naquel momento estaba ilegalizada e tuvo que desenvolver o seu primeiro congreso na clandestinidade, nese momento tan fascinante, fructífero, en participación democrática, o pluralismo político, etc. Por lo tanto, a nos parece que este 40 aniversario o que pretende é as forzas que sustenten este régimen facer unha louvanza nun momento de debilidade extrema e volver a enchoupar de españolismo os medios de comunicación, o sentido xeral, a crear unha serie de seguir alimentando un mito al respecto dese período de que foi terriblemente positivo cando, insistimos, dentro do nacionalismo galego, nos parece que moitos das cuestións que estamos vivindo no día a día de hoxe no Estado español teñen a súa orixe neste momento que o que se fixo, insisto, foi reformar un régimen dictatorial e seguimos 40 anos despois con esa reforma. Tiene a palabra, portavoz. Bueno, nos, a pesar dese parágrafo que facía pois referencia ao voceiro do BNG, que eu personalmente pensei que fora un erro, que se refería a etapa a partir de o 6 de decembro de 1978, porque creo que a lectura dá que pensar que ata ese período entre a morte do dictador e o proclama da Constitución, pois é un período, pois, como antes xa o leu o voceiro, creo que espero que sexa un erro, en todo caso, tampouco estamos de acordo con ese parágrafo tal e como está escrito, pero sí vamos a apoiar a moción, porque creemos que a Constitución é un documento pois que deu paso pois a un período democrático importante para España, para os españoles, para todos os galegos e galegas, e creemos que, desde logo, é importante vivir en democracia e que a Constitución foi un paso importante. Eso non significa que a Constitución non se poda modificar, non se poda falar dela, non se poda debatir. Temos o caso de Alemania, unha Constitución máis antiga que a nosa, 70 anos de Constitución, leváronse a cabo 60 reformas nestes 70 anos sin ningún tipo de drama, nin ningún tipo de problema. En democracia, pois todos os documentos e todas as normas se revisan, se actualizan e, ao final, se consigue que representen moitísimo mellor pois a realidade de cada momento e as persoas que están representadas. Entón, totalmente de acordo, a Constitución pois é foi un paso significativo na nosa sociedade,
Estamos totalmente de acordo en que hai que celebrar que existe e que para todos, pero ademais consideramos que é bo debatir, falar dela e ver como representaría mellor pois a toda a cidadanía. Partido Popular. Bueno, la redacción pueden dar lugar a equívocos, pero lo que se refiere es a lapsos de tiempo entre el 15 de junio de 1977 al 8 de diciembre de 1978. Puede dar equívocos, no digo que puede ser mejorable, pero lo que se refiere es a lo que se refiere. No se refiere a lo que ustedes suponen o presuponen. Yo solo digo lo que se refiere. Pues oiga, es que es de cuando se cambió, pasó de un régimen totalitario a un régimen democrático, cuando se legalizaron todas las formaciones políticas ilegales. No sé lo que era, que no lo desconozco, y no quiero sabrá mejor que yo en ese sentido, pero cuando se legalizó el Partido Comunista, cuando se legalizó todo, cuando todas las personas que veníamos de una dictadura, se sentaron y llegaron a un consenso cediendo todos en parte. Si eso es malo, yo creo que es algo bueno y de lo que tenemos que alegrarnos. Creo que es totalmente democrática, cuando fue respaldada por 88%, no sé si hay que votarla cada año entonces para todas las generaciones que van viniendo, a lo mejor lo hay que hacer. Creo que es una herramienta que está ahí, que se puede mejorar y que, oye, tiene sus cauces para mejora y modificación, pero lo que tiene que ser es, creo yo, es la gran herramienta que nos ha permitido pasar los mejores 40 años de paz social, de libertad, de crecimiento económico, de generación de empleo y sobre todo de bienestar social. Creo que es la gran transformadora, la herramienta que ha servido de palanca para transformar nuestra sociedad, y creo que nuestra responsabilidad como políticos es ensalzarla independiente de que la discrepancia que pueda haber en la misma. Y por eso lo que estamos es realmente hacer un reconocimiento de ello. A portavoz socialista, nada máis. Polo BNG. Votos a favor da moción. Votos en contra. E aprobase con 3 votos en contra. Pasamos ao punto número 10, moción do Grupo Municipal do PP relativa a sinalización de prazas de aparcadoiro para coches con recién nacidas. Bueno, se trata de eso, de habilitar parques de aparcamiento. Todos creo que somos conscientes de la dificultad de que las mujeres embarazadas y sobre todo con niños pequeños, cuando tienen que bajar de los mismos de los vehículos o ellas mismas, la dificultad, dado el ancho cada vez más grande de los coches y la limitación física de los espacios de aparcamiento que sobrelleva el hacer esa actuación tan sencilla. Por eso lo que solicitamos es que se habiliten, sobre todo en algunos sitios más específicos, plazas de aparcamiento para el uso de las mujeres cuando estén embarazadas o cuando tengan niños pequeños para mejorar la movilidad tanto en el acceso como en bajar del mismo. Referista. Eu vou votar a favor. A ver, non creo que aquí, o sea, nas cidades penso que sí pode ser un problema porque son moi limitadas as plazas de aparcamento. Aquí, gracias a Dios, excepto nos meses de verán, temos suficientes espacios. Pero bueno, a ver, son melloras, a sociedade vai progresando. Eso, apoio a moción. Por BNG. Ben, desde logo, imos a apoiar a moción, ainda que nos parece que esta especie de containerización que se está facendo cos coches como tótem máximo da sociedade, da nosa civilización, nos pode levar a auténticos despropósitos, non? Vexo, se verá o goberno municipal se aproba esta proposta, este acordo, como se leva a cabo, pero é que me parece difícil porque as persoas, as mulleres embarazadas deixan de ser ao cabo dun tempo, as familias numerosas non deben ter maior problemas, excepto que cada día se compran coches máis grandes a pesares de los pesares, e que tamén pasa o mesmo que os coches que levan bebé en un momento determinado que necesitan ou non necesitan de sacar unha silla desde a parte de atrás ou todo o transporte que se para os nenos. Creemos que pode ser que este un pouco, que se sea un cuidado excesivo, pero vaya, si vai a significar a máis mínima ventaxa para as persoas que se van a considerar e os colectivos que se van a considerar, por nós non hai ningún problema, ainda que sinceramente sentimos
que a tipificación e a especialización que se vai facer aquí nos parece máis ben complicada e difícil de levar a cabo. Incluso estaríamos máis por a labor de que se estableceran aparcamentos temporais para que os coches que teñen este tipo de problema, digamos que descarguen aí e despois subiquen en outros. Pero, bueno, se se aproba, será o goberno que teña que darlle a solución ao conflito. Ben, ten a palabra o señor Armandos. Ben, pois realmente, como di o voceiro do DNG, é unha medida un pouco difícil de tomar, non? Creo que é unha, como moitas veces se di neste pleno, é unha boa intención, pero con un difícil control, non? Realmente é algo máis de vontade da ciudadanía o poder respetar, por exemplo, esas zonas que levar un control de quen as utiliza ou non. Creo que sí que hai certas zonas onde se pode favorecer, eu hasta ahora realmente só as vin en centros comerciais e incluso temos aquí un exemplo como no aparcamento do Gadis hai unha praza que realmente utiliza todo o mundo porque realmente o control é difícil. E, bueno, creemos que iso, que vamos a aprobar, vamos a ver como se leva a cabo, pero realmente é un control difícil porque non vas a facer como as reservadas a xente con discapacidade e ademais non vas a facer unha tarxeta a cada persoa que ten un neno, a cada embarazada, o control é difícil. A Policía Municipal non vai a saber se unha muller está embarazada ou non, solo con vela, que un control realmente, creo que de boa vontade para todos, pero cun difícil plantexamento a hora de levar un control. Creo que habrá que mentalizar a xente de que se teñen que utilizar da maneira aceitada e pouco máis se vai facer, non? É verdade que, bueno, a veces con estas cousas abrimos pois a caixa a que mañán haya, pois, pedir outras prazas reservadas a maiores, a non sei que, vamos a acabar facendo pois un pouco un croquis de 50.000 aparcamentos reservados difíciles de controlar, non? Pero, bueno, veremos como se pode levar a cabo, de onde se van a levar a cabo, pero, bueno, en principio non se voto. Salvo esas salvedades, pois vai ser positivo. Partido Popular. Bueno, entendemos que al final yo creo que es un tema de concienciación social. La gente, los centros comerciales que existen y donde existen plazas de aparcamiento, la inmensa mayoría de la gente respeta las normas. No hace falta que sea sancionador. Creo que tendrá que serlo si la gente se lo salta de forma reiterada o de forma impulsiva, pero nosotros creemos que es un tema social, creemos que realmente es un colectivo que las dificultades de movilidad que tienen en esas circunstancias, sobre todo cuando hablamos de niños pequeños, deben estar salvaguardadas de alguna manera. Sabiendo la dificultad que puede llevar la aplicación del mismo, pero también entendemos que hay que comenzar por algo, si no, nunca haríamos nada. ¿Algo más? ¿Por venir algo más? Bueno. Bien, vamos ao voto da moción. Votos a favor? Apróbase por unidade. Pasamos á última moción do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á conservación e posta en valor de diversos elementos do noso patrimonio. Ten a palabra o señor Casal, recordado? Sí. Ben, boa noite de novo. Esta é unha moción bastante simple, na que nós o que propoñemos, empezamos recordando que durante este mandato foron varias as iniciativas que o BNG presentou para atender o noso patrimonio municipal. Nesta moción centrámonos en tres elementos que naquela altura, cando presentamos a moción, pues considerábamos que estaban nunha situación de risco para a súa conservación e non veíamos que houbera moita atención por parte do goberno municipal. Non, por un lado, estaban as naves protegidas, as naves dos areos que están protegidas no actual pexón, e que todos estamos vendo que están sufrindo un deterioro que, vamos, nos parece que pode ser irreversible, non? Nós temos presentado bastantes iniciativas xa tamén neste mandato para que algo se faga ao respecto. Somos perfectamente conscientes de que, sendo os terreos titularidade de Costas, o proxecto que había, a segunda fase, etc., sabemos as dificultades que ten a hora de negociar con as outras administracións, pero pensamos que, honestamente,
esa inactitude, que o Concello pode facer algo máis que poñer ali unha cinta de plástico da Policía Municipal. Non, nos parece que eso sexa a atención que se le pode dar a uns elementos, insisto, patrimoniais que están protegidos no noso pexón, non? E que aquí, tanto o Grupo de Goberno como o BNG, mostramos a nosa intención política de salvaguardalos e poñerlos en valor, non? Bueno, no momento, cando fixemos a moción, tamén falábamos do Cristo do Pichón, que levaba nunha situación similar desde os finales do verán, rodeado de vallas de protección, porque había aparecido unha grieta e non se facía nada ao respecto, non? 2 días despois de presentar a moción, pois xa se puxo o andamio ali, evidentemente o BNG non era coñecedor, se iban a dicir que xa tiñan previsto facer as obras, evidentemente o BNG non era coñecedor deso, como poden entender, nós non temos, como poden ter outras organizacións políticas, xente aquí que lle traslada información. Alegámonos, por lo tanto, de que eso se inicie. E despois, o terceiro elemento patrimonial que falamos é o Cruceiro das Maricas, que está no Camiño Real da Ribeiriña, que ten tamén un peto que está ali ao pé, que non é a mellor forma de ter un elemento tan singular, tal como está agora, non? Rodeado de maleza, insisto, o peto ali arrimado, tirado, que en calquer momento pode levarlo a calquera, en fin. Por lo tanto, o que propoñemos nos acordos é que o Goberno Municipal desenvolverá tanto nas competencias propias como de unha interlocución activa e con outras administracións as actuacións precisas para asegurar a conservación, a reparación e a posta en valor dos elementos patrimoniais sinalados. Ten para o Partido Socialista. Eu, vou votar que sí a esta moción porque, evidentemente, o patrimonio que lle vamos a deixar aos nosos descendentes e coidar a poñer en valor, pois tamén é o que nos debe ocupar a todos. Ten para o Concello de Cultura. Hola, boas noites. Bueno, respecto a posta en valor destes elementos do noso patrimonio, bueno, todos saben que as naves dos Areos pois está en trámite a concesión, non, das naves para facer algún tipo de actuación nelas e, mentras tanto, é certo que o deterioro é ben visible e as últimas chuvias e temporales pois incrementaron este deterioro. Por suposto, a cinta que está colocada é un elemento insuficiente e circunstancial. Estamos pendentes de permiso para actuar de alguma maneira pois e tratar de que este deterioro non siga avanzando á espera de poder facer unha actuación máis importante. Respecto ao Cruceiro do Cristo do Pichón, bueno, pois xa está claro que ten o andamio posto para facer unha actuación de tipo inminente xa. Hai un par de orzamentos para facer esa actuación donde, bueno, se fan unha serie de previsións dos traballos que necesitará o cruceiro para que quede en perfectas condicións. Son 2 orzamentos diferentes porque, bueno, unha vez que se empecen os traballos se valorará pois se hai que apear a montaxe do capitel e a cruz e volvelo a poñer ou se ao mellor non é necesario facelo, non? E, bueno, o cruceiro da Ribeiriña sí está pendente de unha limpeza das ervas que están alrededor, non? E imos votar favorablemente a esta moción e esperamos que estas actuacións sean o máis rápidas posibles para solucionar todos estes temas. Partido Popular. Bien, siendo conscientes de que eso, el patrimonio es nuestra obligación de deber, pues mantenerlo y conservarlo, vamos a votar en contra únicamente por el tema de las naves de los renales. Ya siempre hemos manifestado nuestra postura al respecto y como al final es casi la parte fundamental de la propuesta, por eso votamos en contra, lo que no quiere decir que no estemos a favor a cualquier cosa, actuación necesaria para preservar y mantener todo el patrimonio del que somos responsables.
é algo sorprendente tendo en conta que foi o Partido Popular quen as protexeu, non sei no plan xeral que aprobou. Só eso tamén quixera decir que hai novidades tamén positivas e parece ser que por fin as dúas familias, as dúas familias propietarias das dúas naves protegidas renuncian a seguir en contenciosos contra Costas, só fixeron esa se informaran neste pleno, e a segunda pois tamén o vai a facer e, polo tanto, digamos que temos máis a vía libre para conseguir esa concesión e para poder facer alguna actuación de urxencia na súa conservación, simplemente decir eso. Algo máis? Sí, quixera facer unha pregunta ao respecto do tema das naves. Eu, se non me equivoco, en algún momento creí entender do señor alcalde que para negociar con Costas, ou que Costas, cando o Concello, creo recordar que fora algo así, non? Que cando o Concello estaba falando con Costas a respecto de modificar a segunda fase do proxecto de rexeneración das Xunqueres e que non contemplara a eliminación das naves, creo recordar que o señor alcalde comentou de que o responsable de Costas dixo se vos facedes cargo da súa restauración, quero dicir que nós non temos problema en deixalo sempre canto non nos teña ningún tipo de costes a nós, algo así. E que naquele momento, despois tamén, Costas comentaba que, efectivamente, para poder actuar aí, teria que presentarse un proxecto que justificara o seu mantemento, porque Costas non permitía facer determinado tipo de obras na costa que non tuveran un tipo de relación e de obxectivos que eles consideraban que non se podía facer, por exemplo, un hotel, non? Ben, nese sentido, o PNG propuxo xa fai tempo e aprobouse aquí facer un concurso de ideas, foi unha das propostas tamén que levamos para a notificación dos orzamentos, un concurso de ideas para ter xa, cando chegar o momento este de que as familias renuncian e, por lo tanto, hai vía libre, ter xa algo para facilitar e axilizar esa negociación. O goberno municipal, que recordar tamén as palabras do señor alcalde, comprometeuse en que, cando presentáramos por primeira vez aquela iniciativa, que en xaneiro de 2017 se iba a facer ese concurso de ideas, esa apertura de un proceso para determinar que se podía facer e, polo tanto, que proxecto se podía presentar para Costas. Eu non sei se eso se fixo ou non, pero a mí pareceme, ou ao BNG nos parece, que se perdeu unha oportunidade, por eso a insistencia do BNG tamén de presentar unhas emendas de orzamento nese sentido, parecenos que se perdeu unha oportunidade de que, chegado ahora este momento, ter xa ese proxecto, esa proposta feita, traballada, e, polo tanto, canto antes actuar nun ben patrimonial que, insisto, están nunha situación, insistimos, nunha situación de deterioro que esperemos que non sexa irreparable. Entón, eu aproveito o debate desto para facer ese tipo de preguntas. Ben, o tema non é sinxelo. Primeiro, esas son manifestacións verbais expresadas polo xefe de demarcación de Costas que despois veremos a onde chegan, porque, na súa opinión, pois, Costas non ten por que investir na conservación das naves, a miña persoal é contraria. É un patrimonio que está vinculado directamente co mar, a conserva salazón, e na lei de costas figura como un deber do Estado proteger calquera ben patrimonial vinculado ao mar. Nos vamos a intentar que sexa tamén Costas se implique na recuperación do patrimonio, veremos o que conseguimos, si sí ou si non. O paso primeiro, e xa está informado, é facer un proxecto simple de mantemento e restauración sin darlle todavía o contido necesario. Para o goberno, simplemente o feito de recuperar as naves e conservarlas como patrimonio ten que ser aceptado por Costas a forza, porque están protegidas por patrimonio e nunca van a poder tirarlas. Para poder tirarlas, primeiro, terían que ser desprotegidas por patrimonio, senón non se poden tirar. Eu non sei se é fácil que patrimonio desprotexa un ben que no seu día foi protegido, pero intuo que é bastante complicado e hai no que justificar axeitadamente. Por lo tanto, a proposta de Costas que se fixo no seu día nunca foi viable mentre non se tomara previamente a decisión de desprotexeras e a aprobar a patrimonio, porque a lei de patrimonio está, nese caso, por riba de Costas. Entonces, previsión, facer o proxecto de conservación, de que non se sigan deteriorando, un proxecto mínimo, e a partir de aí empezar a facer o proxecto e a solicitar as axudas donde podamos, e hai varias vías, non? Xa temos comentado, unha é o GAL, outra é
Costas tamén, a nós o que nos preocupa é que Costas quera manter a actuación de regeneración ambiental independentemente das naves, porque algunhas veces teño manifestado que se non se pode recuperar todo, pois que xa o interés decrece e tal, pero, bueno, hai que petar en portas por encima do xefe de marcación de Costas, é a miña opinión, e a nosa opinión, e tratar de conseguir que se manteña esa proposta e que se recuperen canto antes, por lo menos a conservación do que hai. Pero, bueno, eu creo que é unha gran noticia que, por fin, podemos decir que esas naves xa están dentro do dominio público de todas as maneiras, non vai haber contencioso para reclamar a súa propiedade, e, polo tanto, sí que incluso hai boa vontade por parte dos propietarios para, bueno, vaciar canto antes o seu contido e incluso ver que pode ser de interese, porque, bueno, teñen algúns elementos de interese patrimonial tamén dentro das propias naves que teñen que ver coa salgadura e todo ese proceso industrial que aí se levou a cabo. Por lo tanto, prevemos que o ano 2019 ten que ser importante para as naves dos areos e ten que ser importante en todos os sentidos. Veremos tamén que pasa coas outras naves que teñen os propietarios a obrigación agora mesmo de derruir e de restituir o medio a como estaba originalmente, e aí sí que sabemos que non están de acordo e que están tamén en disputas con Costas sobre esa obriga, porque, claro, un investimento importante. Pero vamos a traballar e vamos a hacer propostas claras de cal é a previsión do goberno, pois moi pronto. Tan pronto como teñamos presentado ese proxecto de conservación en Costas para que nos den a concesión, porque exixen ese proxecto, e unha serie de trámites e de documentación adicional que, en principio, non ten ou non debería ter complicación ninguna unha vez que están protegidos por patrimonio. E iso será o primeiro que hai que facer. De todas maneiras, antes deso, vamos a intentar que nos den permiso para facer o mínimo. A cinta non está colocada para proteger as naves, está colocada para proteger as persoas que circulan por diante, porque hubo caídas de tellas, o último día hubo un problema grave co portalón que se soltou e co temporal pois había o risco de que se caera. Actuou primeiro a policía, despois Protección Civil e finalmente pois os bombeiros de Ribeira, que a quen hai que agradecer a actuación, foron os que aseguraron o portal daquela maneira, claro, porque o necesario é retiralo e levar a cabo a conservación. Iso é o que ten previsto o goberno. Algo máis? Se queres contestar ou preguntar algo máis? En todo caso, si podo pechar con os que presentamos a iniciativa, en todo caso, decir que, vamos, si esa previsión do goberno para nós é decepcionante, a nós seguimos insistindo que parecenos que se perdeu unha oportunidade de agora, as portas, 2019, por tanto, 2 anos, onde se pudo facer, como así propuxo o BNG, ter xa elaborado un proxecto máis consistente e máis claro do que aí se había facer, onde se vai facer, e, por tanto, chegado este momento de que as naves xa se recuperaron ao dominio público, pois poder negociar efectivamente con as administracións que se consideren desenvolverse a un proxecto consistente, potente, de posta en valor, de recuperación, e non simplemente unha cuestión de mantemento das naves tal como están agora. Entón, por lo tanto, insisto, o BNG, cando presentou estas iniciativas xa no 2016, era con previsión de chegar a este momento poder facer outro tipo de actuacións e, por lo tanto, remato dicindo que para nós foi novamente unha oportunidade perdida a xestión que fixo este goberno municipal. A oportunidade non se perde, pero non vamos a seguir. Pasamos á votación da moción. Votos a favor, votos en contra, e aprobase con 5 votos en contra. Damos conta dos decretos da alcaldía, informes da alcaldía, informar que se nos concedeu unha pequena subvención, bastante pequena, pero bueno, vamos a sacar o rendimento posible para fomentar a reciclaxe de aceite, a separación nas vivendas e a utilización dos contedores, unha subvención do MAPAMA, do Ministerio de Medio Ambiente. Por desgracia, non nos concederon outra que era de maior contía que solicitamos e que era máis interesante, porque, ao fin e ao cabo, a recollida de aceite xa está en marcha, pero a outra era sobre composteiros e compostaxe e non foi concedida. Agradecer desde aquí pois a Dirección Xeral de Turismo, a Directora Xeral, a súa persoa e a entidade que representa, porque, aínda que non se nos concedeu a subvención deste ano de accesibilidade e señalización turística, sigue despois, cos remanentes que se produciron, nos ofreceron un convenio
no cal darlle continuidade ao proxecto que iba a recoller na subvención e que nos permitiu instalar os paneis informativos que xa se poden ver polo Concello, tanto en bens patrimoniais como nas praias do Concello, como un plano que está colocado xa, un plano informativo que está colocado no xardín, e tamén o condicionamento do aparcamento que está a continuación do campo da Alta. O Fondo de Compensación Ambiental tamén xa rematou a súa execución, o Centro de Recollida de Animais Abandonados está rematado, queda, por suposto, dotado de todo o necesario para que poda funcionar, de todo o material necesario no seu interior. Xa saben tamén que se nos concedeu a subvención dun vehículo para a protección civil, que era moi necesario e, digamos, é unha gran noticia para o Concello. E dicir que xa se les informou algunhas delas, pero que xa se licitaron a Escola de Vilariño, empezarán as obras o 15 de decembro para facer o centro social e que tamén terá uso para a escola a partir do 15 de decembro. A mesma empresa que ganou ese concurso tamén ganou o da Escola de Angustia, e esperemos que podan realizar as dúas obras a un tempo e, sobre todo, que as obras máis molestas para o funcionamento da escola podan realizarlas nas vacacións do Nadal. Veremos se é posible. Tamén se licitou o acceso ao polígono e se está xa pendiente, ahora mismo da miña asignatura para facer a adxudicación. Se licitou tamén as obras de asfaltado para Freáns e Sampaio e se licitou tamén a Comunidade de Maiores. Se informei tamén que o emisario temos problemas e temos que nos solicitaron unha serie de documentación máis complicada que a das naves, curiosamente, para reparar e arranxar a situación actual do emisario da depuradora, porque como implica vertidos, etc., implica unha gestión moito máis complicada, con permiso de Agua de Galicia e previsión de corte do propio emisario. Iso vai significar un vertido, intentaremos que non, porque a depuradora pode parar a súa emisión durante un tempo, e esperamos que sexa o mínimo posible, pero para reparar unha vez o emisario submarino. Pasamos a mocións de urxencia, se hai alguna. Rogos e preguntas. Sí. ¿Saltei? Non o teño, non o teño. Non o teño aquí. Damos conta tamén, é o segundo punto, despois de decretos, da liquidación orzamentaria do ano 2017. Preguntas? Senhor. Yo quería hacer preguntas sobre el robot, de saber cuántas personas lo están utilizando, qué tipo de actividad realizan, qué tipo de supervisión y seguimiento se hace de los mismos, y si hay un informe de resultados Ahora mismo está completo e o tipo de, non recordo ahora todos o que se dedican, aí podemos pasarle por escrito. Son 10. Son 10. Vale. Y hay un tipo de supervisión del uso que se hace, del tipo de resultados. En principio no. Usan todos los días, non están todos los días. Algunos están 3 días a semana, outros, son xente que se dedica a comunicación, fotografía, audiovisuais, hai unha abogada, hai unha persoa relacionada con marketing. Ahora de memoria non está todo por escrito, todos fixeron reserva no Concello, na solicitud do Concello. Ahora mismo están no proceso de acabar de crear a página web, estamos, formalizando xa o espazo, a ver, quero explicarlo ben. Ahora mismo, que hasta ahora tuvemos, digamos, un proceso de captación de persoas para que se enchera o espazo, non? Que foi moi lento, entrando primeiro 2, logo 3, o terceiro estaba na Coruña, iba en Viña e tal, e pouco a pouco, sobre todo, pois xa nestes últimos 4 ou 5 meses, pois prácticamente non, está ahora mismo completo. Entonces ahora estamos no proceso de crear a página web donde van a aparecer públicos todos os perfiles das persoas que traballan aí. Hai unha normativa interna que fixemos entre todos e o espazo é gratuito, é un uso gratuito en principio, e o que van firmar é un protocolo polo que van a ter un límite de tempo establecido e cando caben o tempo teñen que marchar.
e deixarlle o sitio outro diferente. O sea, outra persoa, outro coworker, non? Diferente. O sea, hai para unha lista, ahora mismo xa se pode crear unha lista de espera. Pero se non hai un criterio establecido de obligación. Sí, existe, todos coñecen que hai un criterio establecido que lle presentamos, sí, o criterio, que ahora mismo non recordo exactamente, creo que son 4 anos. No, todos, non? É que non me acordo, teño que mirarlo. Eles o coñecen, o leron e o coñecen. Sí. No. Estamos dejando algo sin ningún tipo de... Hai supervisión, claro que ali, se va por ali, se ve, vamos, normalmente pasamos por ali unha vez a semana. Vamos a rematar un momento. Ya vamos a pasar ao regulamento que se utilizou. Eu creo que é mellor porque ahora tampouco me acordo. É legal eso. É legal que estemos utilizando eso na lingua normativa. Pregunto a intervención ao secretario. Como utilizan outras asociacións, outras persoas locales do Concello. Moitísimos locales. Non normativa ninguna. A normativa é respectar unhas reglas, etc. Por ahora sí. Que empresas son as que van a facer as obras das escolas? Que empresa? Non sei se vou ser apto públicamente. O secretario. Sí. Chámase Hispania, chamase Hispania e é de Santiago de Compostela. Sí. Adxudicou, ganou o concurso tanto de Angustia como de... Bueno, realmente, creo que xo informei tamén, a de Vilariño ganou outra empresa que finalmente entrou en baixa temeraria, hubo que reclamarlle, non presentou justificación e entón lle pasou a CIS Hispania. Esa empresa que ganou e non renunciou xa non se presentou o segundo, por fortuna, e é o sistema que é. A veces concursan, creo que sin visitar as instalacións. E despois, unha vez que ganaron, é cando valoran se facer ou non, por desgracia. Pero, bueno, significou un retraso 15 días, un par de semanas, e despois o ganou CIS Hispania. Alguna pregunta máis? Sí. En outubro, o 25, presentamos unha solicitude na que pedíamos que, de acordo co artigo 81 do ROF, que di que la convocatoria para unha sesión ordinaria ou extraordinaria dará lugar á apertura do correspondente expediente, no que deberá constar relación de expedientes conclusos que a Secretaría prepare e poña a disposición da Alcaldía ou Presidencia, fixación do orde do día por o alcalde, notificación, tal, e o caso é que no punto F di copias dos oficios de remisión dos acordos adoptados ás administracións do Estado e Comunidade Autónoma. Sendo así, nos expedientes dos plenos que nos chegan nunca figuran as copias dos oficios de revisión de tales acordos. Vostedes se acorden de que este grupo xa o pideu en 2 ocasións, atenderse solamente nunha delas a solicitude de que se nos entregara evidencia de que os acordos eran informados ás administracións correspondentes e en esa solicitude que lle fixemos o 25 de outubro pedíamos que a partir do pleno deste mes, non podía ser o mes pasado, se cumplira o indicado en ese artigo 81 e ademais do punto 2 que se facilitaran aos grupos da corporación copia dos oficios enviados. Cando pensan que van a comenzar a cumplir con este artigo do ROF? Non sei, eu encarguei ao secretario e a unha traballadora que revisaran. Pues hay que pensar que el ROF es del año 86. Actualmente ya no se hacen oficios como tal para remitir las actas de los acuerdos. Se cargan tanto para su delegación como para Xunta de Galicia, a través de las plataformas digitales. Lo que te genera es un resguardo acreditativo del documento que mandaste. Que ya no hay un oficio ni hay una recepción como antiguamente. Simplemente se carga en la plataforma y se da traslado así tanto a su delegación del gobierno como a la Xunta de Galicia. No sé si con eso le vale o si hay algún tipo de documento más acreditativo de que se remiten. No, porque o venga, lógicamente, conformarse co que está facendo neste momento, non? Recordamos que foi neste mandato, non sei se estaba xa vostede como secretario, pero xa pedíamos unha evidencia escrita daquela nos deron unha serie de copias que creo que
copias de documentos que creo que tramitara unha empregada do Concello, pouco despois, como non se nos volvía a informar porque non lo pedir, e nunca máis nos deron nada, pero si eso, si o que é que, si se fai agora dese xeito na plataforma e queda unha pegada digital que sexa, será máis que suficiente. Supoñe que aí ya o acordo ou polo menos o nome da moción ou Lo que se cargue a acta directamente. Tamén Vai se cargando según se van aprobando. E haberá unha pegada na Sí, acta. xenera un recibo acreditativo do documento e o que se carga. Entón, algo máis? Levantamos a sesión, entonces.